Bien, buenas tardes. Supongo que será el señor Ruedo que me vaya a contestar. Buenas tardes. Bien, una de las mayores estafas ocurridas en nuestro país fue a las preferentes, perpetrada por las caixas de aforro y consentida por quien tenía competencia y potestad para controlar las actuaciones de estas caixas, o Banco de España o a Xunta de Galicia. Fueron comercializadas 1.800 millones de euros en preferentes a más de 100.000 galegos y galegas. A forte e continuada presión dos estafados organizados conqueriu que se reaccionase. Foron dun xeito ou doutro, con quita ou sin quita, con xuízo ou con arbitraxe, recuperando diñeiro os preferentistas. No medio houve moitos obstáculos, entre eles o intento de criminalizar este movimento ou desanimar as persoas a base fundamentalmente de sancións e denuncias falsas. As multas a preferentistas que defendían os seus dereitos chegaron ata os 20.000 euros, pero o tempo demostrou que eran falsas. Xuicios por estas denuncias, o resultado foron 26 exculpacións a un. Quen defende os dereitos é reprimido polo Partido Popular, os grandes estafadores pola contra non. A pesar de todo, ainda quedan 10.000 aproximadamente que non conseguiron ainda recuperar perto de 100 millóns de euros. O novo propietario da banca, cando se fixo con Nova Caixa Galicia a precio de ganga, comprometeuse a resolver os pagos pendentes a estafados e a día de hoxe ainda non cumpliu o prometido, a pesar de ter no primeiro ano beneficios millonario. Por eso, hoxe preguntamos que medidas vai a seguir tomando, vai a tomar a Xunta de Galicia para que se recupere os cartos ate o último estafado. Hai pouco, ademais, a Comisión Nacional de Mercado de Valores impuso unha multa á antiga Nova Caixa Galicia que será asumida por a banca de 2 millóns de euros, por certo, xa é barato estafar, por comercializar de xeito irregular estes produtos entre 2009 e 2011. Que fixo a Xunta de Galicia con respecto a esta comercialización durante estes anos? Exerceu a Xunta de Galicia as competencias que lle atribuía a Lei de Caixas de Galicia? Non, a Xunta de Galicia mirou para outro lado. Estaban dando tabaco, seguramente, tamén ás caixas. Non fixeron nada por impedilo e, hoxendía, manteñen paralizada esa comisión de investigación das caixas sin intención de que se depuren as necesarias responsabilidades políticas. Polo tanto, dúas cuestións. Que actuacións vai a desenvolver a Xunta de Galicia para garantir que se recuperen a totalidade os aforros das persoas estafadas? E que vai facer para que se depuren as responsabilidades políticas neste caso? Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Sánchez.